O Consello tamén vende a autorizar a paralización definitiva das obras da Cidade da Cultura. Despois de que a Xunta e as empresas adxudicatarias dos dous edificios que estaban adxudicados pero que non se habían iniciado, decidiran por mutuo acordo a resolución definitiva dos contratos de obra. Penso que esta decisión e o acordo alcanzado se adecúa á defensa dos intereses xerais dos galegos na situación económica e social que nos toca vivir. Deixarán de gastarse o que ían a costar os dous edificios previstos e non hai que asumir indemnizacións como consecuencia do lucro cesante que lle podería corresponder ás empresas adxudicatarias dos contratos de obra. Abrimos a posibilidade de que se poida presentar un proxecto que dé remate á Cidade de Cultura sin custe para a administración pública, senón con recursos exclusivos das empresas adxudicatarias das obras.